Benvidos a Filopodcast, un podcast no que abordamos as preguntas teóricas de Abau de historia da filosofía. Hoxe, a crítica ao totalitarismo, a condición humana en Hannah Arendt. Nesta pregunta imos desenvolver a crítica ao totalitarismo e vamos a abordar, como decimos, a concepción sobre a condición humana dentro do pensamento da filósofa Hannah Arendt. Como veremos, trátanse de cuestións fundamentais e de plena actualidade, xa que estamos nunha época na que, por un lado, están aumentando os gobernos totalitarios e autoritarios no mundo, e no que, por outro lado, cada vez se pon máis de manifesto a incapacidade das organizacións internacionais como a ONU para garantir o cumprimento dos dereitos humanos. Para comezar, debemos saber de quen estamos falando e en que época nos situamos. Hannah Arendt é unha filósofa contemporánea nada en 1905 en Alemanha e de orixe xudeu. Foi discípula dos filósofos existencialistas Martin Heidegger e Karl Jaspers. Por ser xudía e vivir en Alemanha, veu de cerca o avance do nazismo. E precisamente o núcleo da súa filosofía son as reflexións que fixo sobre estes anos cando conseguiu escaparse da Alemania nazi ata Estados Unidos en 1940 e que recollería na súa obra As orixes do totalitarismo de 1951, onde tamén analizará outros movementos totalitarios como vai ser o caso do stalinismo na URSS. Posteriormente, en A condición humana, obra de 1958, desenvolveu unha original filosofía de carácter existencialista, que máis tarde veremos. E nos anos 60 tivo lugar o xuízo do criminal nazi Eichmann e Hannah Arendt asistiu a este xuízo e da súa reflexión sobre o mesmo sacou a súa obra Eichmann en Jerusalén, de 1963, na que afonda no concepto da banalidade do mal, o cal xerou moita polémica entre os propios xudeus neses anos. Faleceu en 1975 xa consagrada como unha das grandes filósofas contemporáneas, unha das pensadoras máis importantes para entender a historia, o ser humano e o mundo no que vivimos. Agora afondaremos nas ideas principais das súas tres obras anteriormente citadas, afondando polo tanto nas orixes do totalitarismo, na banalidade do mal e na condición humana. En canto ás orixes do totalitarismo, na súa obra sobre esta cuestión, aclárase o que o distingue a este tipo de réxime doutras formas autoritarias ou dictatoriais previas, e explícase como foi posible que estes réximes, baseados no terror, alcanzasen o poder e o mantivesen durante tanto tempo. O totalitarismo, segundo Arendt, é un fenómeno novo, xurdido no século XX, que únicamente pode darse nunha sociedade de individuos atomizados como a que existe na época contemporánea. Tanto o nazismo como o stalinismo son exemplos de sistemas totalitarios que, a pesar das súas notables diferencias, teñen moitos trazos en común. Ambos preséntanse como movementos de masas que explotan a frustración e o resentimento de quen se sente illado e marginado da sociedade. O movemento ofrece a estas persoas dominadas polo medo un sentido de pertenza e un lugar no mundo, pero faino exixindo a cambio unha obediencia cega e unha lealdade incuestionable ao seu líder. Centrándonos no caso do nazismo, en este caso Adolf Hitler aproveitou a crise económica derivada das débedas que tiña que pagar a Alemania polo Tratado de Versalles e agravada polo crack do 29 para facerse co poder en Alemania culpando aos xudíos desa situación. Unha vez que alcanzou o poder, acabou coa democracia dende dentro. Por outro lado, Joseph Stalin asumeu o poder na Unión Soviética, o réxime político creado polos bolcheviques tras a Revolución Rusa, na que, baixo o liderado de Lenin, acabaron co goberno dos zares. Stalin foi quen tomou o poder tras a morte de Lenin e situouse a si mesmo non só como un gobernante máis da URSS, sino como o líder supremo, situando a calquera que usara criticalo ou cuestionalo como un inimigo da propia revolución e realizando constantes purgas masivas de traidores durante os seus gobernos.
O nazismo baseou a súa ideoloxía nunha disparatada doutrina da supremacía racial, mentras que o stalinismo apoiouse nunha interpretación rígida e inflexible da doutrina marxista. Estes temas, nun réxime totalitario, non se poden discutir nin cuestionar porque serven de base para establecer unha completa organización social controlada pola policía e incluso polos outros cidadáns, obligándoos a delatarte. E na que, polo tanto, os dereitos das persoas, empezando polo dereito a un xuizo xusto, non teñen ningún valor. A persecución dos inimigos do réxime, tanto reais como ficticios, alimenta un sistema represivo no que toda a poboación vive baixo a ameaza constante do terror. A sospeita reina por todas partes porque calquera pode ser denunciado e detido en calquera momento e calquera pode, polo tanto, tamén denunciarte e facer que a ti te deteñan en calquera momento. O control por parte do Estado de todas as esferas da vida, incluindo o ámbito da privacidade, crea un clima de inseguridade e desconfianza permanente, que non só illa os individuos, senón que os condea a unha perpetua soidade. Para poder entender ben o que foi o totalitarismo, hai que partir de que dende a modernidade na sociedade se fora consolidando dúas esferas claramente delimitadas. Por un lado, foise xerando unha esfera pública ou política baseada no principio de igualdade política, segundo o cal todos os cidadáns teñen igual dereito a participar dos debates públicos. A esfera pública para Arendt é a esfera da liberdade entendida como participación política. De aí a súa cita, abro cita, a liberdade é a razón de ser da política, pecho cita, en canto a que somos libres de opinar e defender unha postura política ou a súa contraria. Cabe sinalar que hai unha gran influencia de Aristóteles en Arendt en canto a esta concepción da liberdade como, sobre todo, participación política dentro do ámbito da esfera pública. Pola contra, a esfera privada baséase no principio da diferenza en canto a que cada un na súa vida pode diferenciarse dos demais como individuo, pois tendo en conta isto, o que vai a caracterizar o totalitarismo é destruir ambas esferas da vida, acabando tanto coa liberdade como a igualdade e calquera tipo de dereito. Neste sentido, a aspiración última do totalitarismo sería a de reducir a todas as persoas a sumisión e obediencia. Obediencia cega, como decimos, matando nelas toda forma de singularidade e espontaneidade. Lograríase así o poder total e ilimitado, pero para iso faría falta transformar aos seres humanos para que abandonasen por completo a súa capacidade de pensar, a súa aspiración á liberdade e os seus sentimentos de solidaridade cara aos demais. Xa non habería, polo tanto, lazos de familiaridade ou amizade. Os únicos lazos importantes neste tipo de réxime son os do partido, o partido único, o partido nazi no caso da Alemanha nazi. Por iso, os sistemas totalitarios aspiraban a modificar a natureza humana, soñando con transformar os individuos para que se acomodasen a un ideal de pesadelo profetizado polo líder. Recordar a este nivel o vínculo do nazismo ca eugenesia. Por outro lado, tamén o vínculo deste sistema pois con toda unha ideoloxía racial, segundo a cal existía unha raza que era superior, que era a raza aria, e todo aquel que se desviase desta raza debía ser eliminado para purificar a raza aria. Desta idea, como dicimos, derivou o propio Holocausto, o xenocidio de máis de 6 millóns de xudíos, máis tamén centos de miles de outros grupos étnicos como o pobo xitano, que tamén había que purgar dentro desa purificación racial. Outro tema tratado por Hannah Arendt foi o da chamada banalidade do mal, como decíamos antes na súa obra Eichmann en Jerusalén. O interese que Arendt tiña por comprender o totalitarismo levouna a cuestionarse os motivos polos que tantos alemáns aceptaran o réxime de terror imposto polos nazis. Isto levouna a aceptar ir como corresponsal de prensa ao xuizo que tivo lugar en Israel ao xerifalte nazi Adolf Eichmann, quen fora un dos encargados das deportacións de xudíos aos campos da morte, nos que ían a ser exterminados, e quen estivera escondido en Argentina ata que o capturaron en 1961.
Perante o xuízo, Eichmann declarou que non sentía ningún odio cara aos xudíos e que el simplemente se limitou a obedecer as ordes dos seus superiores. Insistiu en que el tan só cumpría coa súa obriga, levando a cabo o mandato coa maior eficiencia posible. Os verdadeiros responsables, segundo el, eran polo tanto os que dictaron as ordes dende máis arriba, xa que el, como outros oficiais nazis, tan só se dedicaban a cumprir co que era o seu deber. Había incluso unha certa referencia ao deber kantiano de simplemente facer o deber polo deber. De maneira que durante o xuízo Arendt chamoulle vivamente a atención o contraste entre este carácter gris e anodino de Eichmann e a monstruosidade dos seus actos. Tratábase dun dos maiores crimes da historia, pero o seu aspecto era o dun mediocre e aburrido funcionario. Como era posible que alguén así cometera semellantes crimes? Para Arendt, o verdadeiramente grave é que Eichmann non estaba a mentir, nin inventando excusas cando insistía en que el só cumpría co seu deber. Realmente cría no que decía, o cal demostra que nunca se parou a pensar nas consecuencias das súas accións. É dicir, o máis perigoso esta actitude acrítica de facer simplemente o que che mandan sin cuestionar desde o punto de vista moral os fins das túas accións ou as consecuencias das túas accións. Eichmann, para Arendt, non era, polo tanto, un monstro, non era un ser malévolo, completamente maligno, que por eso acometera tales actos horribles, senón un burócrata incapaz de pensar por si mesmo ou de cuestionar as ordes que recibía. A isto é ao que Arendt se refería, como vos digo, cando fala da banalidade do mal, que explica como persoas completamente normais poden terminar acometendo actos de inimaginable crueldade. Este tema tamén foi estudado polos psicólogos nesta mesma época, a través, por exemplo, do famoso experimento de Stanford feito por Philip Zimbardo. Neste experimento, amosábase o rápido que a xente podía asumir un rol represor, neste caso de garda da prisión, e como se lle pide que abusen do seu poder, moitos o acaban facendo e despois din isto, que só cumprían ordes. Por último, unha vez abordados estes dous conceptos, cabe pasar ao concepto vinculado á súa visión da condición humana. En canto a isto, cabe sinalar que máis aló da filosofía política, Hannah Arendt tamén destaca pola súa concepción en torno ao sentido da vida, a cal se pode encadrar dentro do existencialismo, pero dende un punto de vista distinto ao dun dos seus mestres, como era Martin Heidegger. Martin Heidegger falaba dentro do existencialismo dunha visión da vida humana como un ser para a morte, en tanto que a única cuestión da que podíamos estar certos pois era a morte. Por outro lado, en cambio, Hannah Arendt vai a ter unha visión distinta, se asenta tamén no existencialismo, esta doutrina que considera que a existencia non ven marcada pola esencia e que abraza a liberdade como ámbito fundamental humano, en canto que nós debemos construir a nosa vida, pero en vez de ser esa mirada do ser para a morte de Martin Heidegger vinculado a ese concepto do tedio e da angustia, o que fai Hannah Arendt é ir por un lado máis positivo e creativo, o falar do ser humano como un ser para a vida, e destacar neste sentido ese aspecto máis creativo, o cal non só se vincula a dar a luz a novas personas, traelas ao mundo, sino tamén a dar a luz a novos proxectos. Recordar a este respecto que un concepto fundamental sempre en relación ao existencialismo é o concepto da vida como proxecto, e Hannah Arendt tamén o comparte. En este sentido, pois, traer ao mundo unha lei ou unha proposta política, crear un partido, basicamente facer algo no ámbito público, tamén forma parte desta labor creativa. Desta maneira, tanto a súa concepción existencialista como a súa concepción política alevan a pensar que o porvir está aberto e o compromiso dos seres humanos na súa concepción política é vital para o futuro do desenvolvemento das sociedades. Porque, recuperando a distinción que facíamos antes entre o ámbito público e o ámbito privado,
Hannah Arendt vai a recuperar esta distinción, vai introducir tamén o ámbito da economía como ámbito vinculado sobre todo ao traballo, e vai dicir que de estes tres ámbitos, o ámbito do fogar ou do oikos, o ámbito, basicamente, como decimos, do traballo, ou o ámbito da ágora, é dicir, do espazo público, pois vai a destacar que este terceiro ámbito, o do espazo público, o da política, é o ámbito fundamental no que o ser humano, a través da acción humana, se realiza, como decíamos antes. Todo isto se vai asociar precisamente a esas citas que ela emprega para falar de que a igualdade non nos ven dada, sino que é o resultado da organización humana e que non deixa de ser un aviso a navegantes. Ela veu como se destrueu unha democracia dende dentro e ela considera que a igualdade política non é algo natural ou innato, sino que se trata dunha conquista política moderna, aínda que xa ten a súa raíz na época antiga, a isonomía, a isegoría, da que xa falaban os antigos gregos, pero a cuestión é que é unha conquista política que, igual que se logrou, se pode perder se a maioría social non se implica políticamente e expresa o seu compromiso con esa igualdade. Neste sentido, como dicimos, a acción humana é o campo no que podemos deixar a nosa pegada, que nos podemos trascender, outro termo moi vinculado ao existencialismo, a trascendencia entendida como deixar unha pegada no mundo, pois para ela é o campo da acción política o que nos permite isto. E como vimos, cando renunciamos a esta liberdade, ao desinteresarnos pola política, ou o noso compromiso coa igualdade, ao non defender a outros grupos humanos por non ser o noso, é cando corre o risco de volver e a xerarse o totalitarismo. En conclusión, como vimos, Hannah Arendt é unha autora capital da filosofía e cuxo pensamento está de completa actualidade hoxe, xa que sen as súas achegas é difícil comprender a fondo en que consistiron os totalitarismos do pasado e como tantas persoas puideron chegar a cometer crimes tan horrendos como o do Holocausto, e que só se entenden polo que el chama banalidade do mal. E isto non só é importante por mero interese académico, senón porque, como di o proverbio chinés, quen non coñece a súa historia está condenado a repetila. E se non comprendemos a fondo o fenómeno do totalitarismo do século XX, poderemos acabar sufrindo novas formas do mesmo no século XXI.